Saudamos tamén agora as organizacións estranxeiras que tamén asisten a este congreso e a quen agradecemos especialmente a súa estancia entre nós e o compartir con nós e cos traballadores galegos estes 2 días. Por Angola, da Unión Nacional de Traballadores de Angola, Vicente João Antonio, da Secretaría de Relacións Internacionais. Argentina, pola Central de Traballadores Argentinos, Silvia Paredes, secretaria xeral da CTA Terra de Fuego. Brasil, Central de Traballadores e Traballadoras do Brasil, Xosé Adilson Pereira, membro da Dirección Executiva, e María Laura Porcel Iturralde, membro do Departamento Internacional. Pela CUZ, Central Única dos Traballadores, Antonio de Lisboa Mancio Vale, membro da Dirección Executiva. Tamén do Brasil, Forza Sindical, Paulo Roberto Ferrari, vicepresidente da Forza Sindical. De Cabo Verde, Unión Nacional dos Traballadores de Cabo Verde, Central Sindical, Adelino Manuel Silva, membro do Secretariado Nacional. Cataluña, Carles Sestri Benlliure, secretario xeral da Confederación Sindical Catalana. Chipre, pola Federación Panchipriota de Traballadores, Dimitris Christodoulou, membro do Consello Executivo. Colombia, Confederación de Traballadores de Colombia, Miriam Luz Triana Alvis. E aquí quero señalar que outras organizacións colombianas querían estar presentes, pero a Unión Europea non lles concedeu o visado de entrada. Por Cuba, Central de Traballadores de Cuba, Mercedes Lugo Bertot, do Departamento Internacional. Cuba, sí. Yankees non, Cuba sí, Yankees non. José Luis Fernández Santillana e Miguel Méndez Silvoso en representación da Unión Sindical Obreira. Por Euskal Herria, o sindicato ELA, Euskal Langileen Alkartasuna, Chique Muñoz, secretario xeral, e Xavi Ance, secretario de Formación. Tamén de Euskal Herria, Igor Urritiko Etxea, de Langilea Bertxalen Batzordeak Labo. Francia, Unión Sindical Solidaire, Patrick Chupon, membro da Comisión Internacional. Polonia, Fórum Sviakov Zawodowicz, Tadeusz Szwalka, presidente, e Tomás Jasinski, Departamento Internacional. Portugal, pela CXTP, Confederación Xeral dos Traballadores Portugueses, Augusto Praza, secretario de Relacións Internacionais. Tamén de Portugal, pola UGT de Portugal, Alexandre Díaz, membro tamén do Departamento Internacional. E antes de acabar a letra P, teño que decir tamén que a delegación de Palestina tampouco pode estar porque lle negaron o visado de entrada na Unión Europea. Palestina vencerá. Palestina vencerá.
por Quebec, a Confederación dos Sindicatos Nacionais de Quebec, Natalie Huguet, responsable de Relacións Internacionais. Do Sáhara Occidental, a vida Ul Alamir Bashir Kasisa, membro da Permanente Nacional da UGT Sario. Tamén con nos en representación da Federación Sindical Mundial, Valentín Pacho Quíspez, secretario xeral adxunto. E representando a Confederación Sindical dos Países de Lingua Portuguesa, Alexandre Díaz, que trae a dupla representación co XT de Portugal.